Smart Farm Savings, SFS. Este é un proxecto que se planteou dentro dos grupos operativos dos fondos FEADER da Unión Europea, as convocatorias periódicas que ten a Xunta de Galicia. Os socios do proxecto somos Unións Agrarias, a SELAGA, Asociación Sectorial Láctea Galega, PSVET, que é unha asociación de veterinarios do mundo rural de Galicia, Praxia, que ven sendo socio tecnolóxico, que se encargou máis da parte tecnolóxica de desenvolvemento da plataforma, da parte informática, etc. Este proxecto ten como principal finalidade responder a un dos principales problemas estruturais que temos no agro galego, que é a falta de relevo xeracional nas explotacións. Estamos con un ritmo de peches e de envellecemento da población do rural tremendo. Hasta un 40% dos gandeiros en activos se van xubilar nos próximos 10 anos en Galicia. Se consideran as proxeccións que no ano 2031 teremos en Galicia un tercio da población xubilada. Estuvimos pechando nos últimos 10 anos a un ritmo de 1.600 explotacións ao ano. Contamos con 16.000 explotacións menos nesta década do sector lácteo e do sector cárnico. Temos unhas 29.000 en activo, das cales un pouco máis de 5.000 son explotacións de leite, cando na última década, nos últimos 20 anos, tiñamos 15.000 explotacións lácteas. E agora estamos moi preto das 5.000 e probablemente baixemos da cifra psicolóxica das 5.000 explotacións de leite moi pronto, nos próximos meses. Non obstante, é importante decir que a produción de leite non caeu nestes anos, a pesar da disminución de número de explotacións. Por qué? Porque unha parte da base territorial das explotacións que abandonan pasaron ás explotacións que quedan, despois polas melloras do sistema productivo, basicamente melloras na xenética dos animales. Agora ben, somos conscientes de que este é un modelo que vai facer crise en calquera momento. Non toda a base territorial das explotacións que abandonan quedan nas explotacións que permanecen na actividade, unha parte significativa abandona, e iso tamén nos dá unha explicación a esa desaparición de superficie agraria útil activa, esa desaparición de prados, de pastos, de cultivos. Explica un pouco tamén o que está pasando co tema dos incendios. En Unións Agrarias levamos polo menos 15 anos advertindo de que o que pasou este ano iba a pasar, que o abandono da actividade, a desaparición de superficie agraria útil iba a deixar en indefensión total o territorio frente aos incendios forestais. E este proxecto intenta incidir neste aspecto tan básico e tan estrutural, que é garantizar o relevo xeracional, permitindo que as explotacións que van a pechar nos próximos anos estén perfectamente localizadas e integradas nun sistema, unha base de datos, nun sistema informático, de maneira que podamos facilitar a parte máis difícil, que é que xente que se quere incorporar á actividade pero que non ten acceso a fincas, ou non ten un patrimonio de terras, ou non ten unha tradición familiar de produción e non conta cos medios, se poda poner en contacto con estas explotacións que van a acceder nos próximos anos, unhas explotacións que, además, por este mismo sistema, van a estar cualificadas na súa capacidade productiva, perfectamente descritas na súa base territorial, nos medios que teñen. E agora vamos a describir un pouco en que consiste o proxecto en sí. É unha plataforma na que se van dar de alta, se van incorporar na base de datos as explotacións que se queren sumar das persoas que ven que en un horizonte de 2, 3 ou 4 anos se van xubilar, van deixar a actividade. Esas explotacións van a estar perfectamente caracterizadas desde o punto de vista da base territorial, das instalacións, dos medios de produción, da capacidade de producir leite ou carne, incluso un análisis da eficiencia enerxética das instalacións, por si fora preciso facer algún tipo de reestructuración, e poñer en contacto con persoas que se queren incorporar á actividade. Hasta ahora
describimos que foi posible disminuir o número de explotación sin que caera a produción, pero sabemos que antes ou despois este modelo vai facer crisis, ou temos unha forma de que a maior parte da base territorial das explotacións queden na actividade ou nos vamos a enfrentar a un problema que isto va a tener un límite neste modelo de poder seguir aumentando a produción sin ampliar base territorial. A partir de aí, este sistema se basa, como decía antes, en caracterizar as explotacións, unha base de datos, unha ferramenta predictiva, un canal digital de explotacións en traspaso, que ven sendo un pouco ese censo de explotacións que van pechar nos próximos anos, un servicio de asesoramento e de intermediación, eso vai ser fundamental, no que os que estamos detrás da plataforma, pois axudaremos as persoas que se queran incorporar mediante esa intermediación, mediante ese contacto coas explotacións que van ceder, e, finalmente, pois tamén un plan de divulgación para que se conozca a ferramenta. A día de hoxe nos falta un ano de execución, en setembro de 2026, pero xa disponemos dunha base de datos operativas, unha ferramenta digital que se chama versión beta, que se está probando en granxas piloto, e tamén iniciamos o canal digital de traspaso de explotacións. E a última anualidade se centrará xa na parte da divulgación e de conseguir empezar coas primeiras accións de intermediación. Sí, efectivamente, para a construcción desa base de datos, contamos con varios técnicos que forman tamén parte do comité asesor, que máis ou menos nos puderon indicar cales son as características que se tendrían que dispor para esa compra-venta ao final de explotación. Sobre todo, nos quixamos centrar en distintos puntos das explotacións, como pode ser a súa eficiencia enerxética, os recursos que poida ter, é dicir, se ten acceso a auga, se ten acceso a un territorio para poder cultivar. Esta ferramenta non buscamos solo que sexa unha ferramenta de compra-venta, alquiler ou traspaso. Tamén queremos que teña un apartado de caracterización das explotacións, nas que nese propio apartado tamén se vexa eficiencias enerxéticas que poden ter as granxas, co puntos a mellorar. Isto tamén nos ven un pouco de anteriores proxectos que tuvemos deste estilo, é dicir, máis enfocado sobre todo a melloras das granxas e a súa eficiencia, e quixemos integrarlo un pouco tamén dentro desto, porque está moi ben, é dicir, as ventas de granxas é algo primordial, como ben dixo Jacobo, cada vez vemos que desaparecen máis granxas, o territorio vai disminuindo, pero tamén hai que ter en conta que moita xente pode ser que unha granxa que non este actualizada, é dicir, unha granxa que non conte con uns bons medios e tira algo para atrás. Entón, esa caracterización buscando esa mellora de eficiencia de recursos que pode ter unha granxa, creemos que tamén é un incentivo, sobre todo cando estás da man de asesores expertos que saben do tema, é un incentivo para que xente xoven e mulleres poidan entrar ao mundo das explotacións. Nos próximos anos vai haber unha gran cantidad de xubilacións. Sabemos que un dos problemas das explotacións ganaderas é que moita xente é de avanzada edad. Entón, hai moita xente moitas persoas que non queren que as súas explotacións caian no abandono, porque moitas veces esas explotacións representan anos de traballo de varias xeracións, e é unha verdadeira pena que, sabendo que hai xente xoven que quere intentar introducirse neste mundo, tendo esa posibilidade, digamos que esas granxas quedan un pouco no olvido, ou esas explotacións.